Buenos días a todas y a todos. Iniciamos pleno ordinario do 28 de setembro de 2018. Na parte resolutiva, no punto 1 da orden do día, expediente de modificación de créditos 4/2018. ¿Alguna observación? Señor Font, ten vostede a palabra. Gracias, presidenta. Buenos días a todos y a todos, a todos y a todas. Traemos aquí esta modificación de crédito 4/2018, desglosada en créditos extraordinarios y en suplemento de crédito. Es una modificación en la que se financian los créditos con bajas de créditos de otras partidas, por lo tanto, simplemente se trata de un trasvase de financiación. En concreto, en lo relativo al crédito extraordinario, consiste en cambiar de capítulo el importe de una obra que ahora va a realizar la propia Diputación con el ánimo de agilizar los trámites y que inicialmente estaba prevista que fuese licitada por los ayuntamientos. Y han sido los propios ayuntamientos, teniendo en cuenta que eran tres y que prefirieron que se realizara desde un único ente, en este caso la Diputación, y por lo tanto se trata simplemente un cambio de partida del capítulo 7 al capítulo 6 por un importe de 200.000 euros. En resumen, la va a realizar la Diputación en una agilización de los trámites que así lo entienden los concellos por los que estaba prevista y, ya digo, con la plena conformidad de ellos. En la parte de suplemento de crédito, simplemente consiste en incrementar la financiación de las acciones del programa Pontegal. Pero esta se realiza, este incremento de la financiación por importe de 100.000 euros, se realiza con bajas de otras partidas de asistencia intermunicipal. Por lo tanto, ante lo que estamos es simple y llanamente ante un cambio de financiación en actuaciones que, sobre todo, su motivación es porque ha sido demandada por los ayuntamientos. Por lo tanto, estamos ante un conjunto de modificación en crédito extraordinario y en suplemento de crédito, que de lo que se trata es de acondicionamiento de partidas, pero para dar mayor agilidad a una actuación y para suplementar una actuación en Pontegal que ha sido demandada por los concellos. Gracias. Gracias, señor Font. Señora Muñoz, creo que pedí la palabra. Sí. Muchas gracias, presidenta. Buenos días a todos y a todas. Nosotros, ante esta modificación presupuestaria, esta es ya la cuarta modificación presupuestaria que trae este ejercicio este Gobierno, queremos anunciar que vamos a apoyar esta modificación. Nos parece una modificación que está razonada, que además es razonable, a petición de los concellos, para agilizar, como acabamos de escuchar al diputado, la actuación por parte de la Diputación e insisto, a petición de los concellos, se atiende a lo que solicitan los concellos y, además, se aprovecha también para reforzar un programa, el de Pontegal, que es también importante. Por tanto, nos parece razonable y, cuando las cosas nos parecen razonables, no tenemos ningún problema en apoyar las modificaciones presupuestarias y, en este caso, vamos a votar a favor. Muchas gracias. E mellora da seguridade dos viarios municipais, plan de Porrense. Ten a palabra para a súa explicación o señor Carlos Font. Sostenible y la prioridad en cuanto a la seguridad y la movilidad de los peatones. A través de este plan se van a impulsar proyectos para remodelar
calles y vías municipales para facilitar la comunicación entre espacios, inclusive de uso social, sanitario y educativo. Este plan cuenta con dos líneas de actuación. Uno, línea 1, era para pasos sobre elevados y la línea 2 era para la mejora de la movilidad y la seguridad vial en el contorno de puntos de gran atracción. Se presentaron 48 proyectos, de estos 3 correspondían a la línea 1 y 45 a la línea 2. Finalmente, serán 31 los proyectos que se aprobarán con unas bases que son continuidad de la filosofía de este Gobierno. Un Gobierno igualitario y equitativo, en el que solo se recogen criterios técnicos y objetivos. El desglose de las bases es un 60% sobre criterios como la población, extensión de la red viaria y la densidad de población. Y el 40% restante son criterios de valoración técnica recogidos con amplitud y claridad en las bases y con tablas de puntuación objetivas. Por lo tanto, estamos ante un 100% de criterios objetivos y evaluables. Esto supone el cero de discrecionalidad. Son unas bases muy detalladas y objetivas, lo contrario a las que se venían padeciendo anteriormente, y hay que destacar que la Comisión Técnica tomó la resolución por unanimidad. El resultado es un reflejo de la provincia, pero es bueno decirlo, 10 son correspondientes a concellos gobernados por el Partido Popular, 9 por el PSDG, 7 por el BNG y 5 por Marea. Para comprender la importancia de este proyecto, entre los 31 aprobados, merece hacer alguna mención. Por ejemplo, un proyecto conjunto entre Cangas y Moaña, pero también otros de la remodelación de espacios de centros educativos, en el Grove a Cañiza, la mejora de accesos a centros de salud, la mejora de entornos de centros culturales y deportivos, como en Ponteareas, el proyecto de Cuntis para mejorar la seguridad vial en un polígono industrial, el proyecto de Páramos en Tui para dar cobertura a los afectados en la explosión de pirotecnia, y así podría extenderme con Vilagarcía, Fesdega y otros restos de proyectos que mejoran la seguridad vial. Por lo tanto, todos estos proyectos corresponden a obras concretas que mejoran la calidad de vida. 6 proyectos no entraron por falta de crédito, hay 11 proyectos que fueron rechazados por la Comisión por incumplimiento de algunas bases, y aquí me quiero referir a 2 en concreto. En el caso de San Senso, incumplía las bases 9 y 11 por no haber sido aprobado el proyecto técnico en el Pleno del Concello, cuestión fundamental, y en el caso de Marín se incumplían las bases 8, 9 y 10 al no presentar proyecto técnico y solo la memoria. A pesar de esto, la Comisión decidió que se podían presentar alegaciones y algún concello en concreto subsanó esta situación. Pero en relación con este tema y con estos 2 concellos, aquí es donde entra en juego y entra en escena el calumniador político señor Moldes. Y lo digo con toda la referencia a unas declaraciones que realizó el día 22 de septiembre, en el que alude de una manera totalmente sesgada y torticera a un párrafo del informe de la Comisión de Valoración. Nosotros le vamos a entregar a los medios de comunicación este informe para que lean y para que se compruebe perfectamente hasta dónde ha llegado el grado de manipulación y de tendenciosidad del señor Moldes. No satisfecho con todo esto, encima, aparte de calumniar, dejó quedar en muy mal lugar a la alcaldesa de Marín. Porque la alcaldesa de Marín, comportándose institucionalmente como procede, cuando supo de esta situación, llamó al servicio de cooperación, pidió explicaciones, se le dieron las explicaciones, comprobó en su propio ayuntamiento que no habían remitido el proyecto y pidió disculpas como procede a hacer. Por lo tanto, señor Moldes, convendría que hablase más con sus alcaldes y alcaldesas y, sobre todo, que no les dejase quedar en tan mal lugar con la única pretensión de criticar a este Gobierno. Gracias, señor Font. Señor Mosquera, tenga palabra. Gracias, señora presidenta. Buenos días a todas y a todos. Estamos ante a, bueno, trámite final, que en principio, como é pleno anual, ten que vir a pleno, senón non tería nin que vir, do plan de Porrense. Non?
Podemos decir al tiño, en clariño, que estamos muy, muy, muy orgullosos deste plan. Tanto polo xeto que a seguranza viaria, e polo tanto, creo que compartiremos todos que é un obxectivo que debemos traballar, como polas propias bases. É a primeira vez nesta Diputación que se poñen unhas bases nas que hai unhas normas claras para facelo ben e valorase que se fixera ben. Ben. A partir de aí, o resto é ganas de liala. Houve que no fixo moi ben, que no fixo regular, que no fixo mal. Pode non ser culpa política de quen o fixo, porque igual confiou nun técnico, confiou contratou fora o que sea e fixeronlle os proxectos según lle cadrou. E aplicáronse por un número de funcionarios elevado, que creo que casi todos traballaron para administracións do PP no seu momento. E, polo tanto, discutir eso creo que é unha falta de respeto. E aquí acéptase, aplícanse os criterios e as bases, e a partir de aí os funcionarios propoñen a resolución. Temos exemplos moi claros na propia base. Por exemplo, Cangas e Moaña, Cangas, porque non concede máis de 20.000, presentou o proxecto que presenta agora, presentou no o Seduci. E dixeronlle que non valía, que o fixera mal. E corrixeu, non é hora que a mellor puntuación saca aquí. Vale. Como tivemos casos, por exemplo, de concellos, e vou citar dous, porque están aquí diputados, e para que se vexa cal é a filosofía, cal é o comportamento que está aplicando este grupo de goberno, pollo a vez pasada, nos singulares, incumplía as bases, e quedou fora. E a diputada de pollo entendeu-no, porque as bases están para todos, sean do sino que sean, e teñen aquí representación na diputación os concellos, ou non. En este caso, Nigrán, pois incumple as bases, e queda fora. Por que? Entendeu-no. Por que? Pidíase que tuvera todas as autorizacións sectoriais no momento da solicitude e non as tiña. Non as tiña. Vale. Bueno, pois eso é o que se fixo neste proceso. Non? O demais, pois son disculpas de mal pagador e de mal perdedor. Non? Se un vai a unha prova e resulta que outro lle gana, di no, que resulta que calquera cousa, non? Que choveu ese día ou que o tribunal, non sei que pasaba, cosa desas, non, mire, prepárese ben e faga o mellor posible. Por certo, as normas que había que aplicar estuveron a exposición pública 2 meses e non houve ningún concello que alegara, que dixera que non lle gustaban. Nunca a decidir. Claro, se cadra, estamos ante unha situación na que só hai, non me gusta falar así, pero creo que neste caso é moi evidente, hai uns culpables. Culpables. Si aquí os concellos que teñen a alcaldía do PP lle fan caso á dirección, digamos, do grupo provincial do PP, pois dedícanse por aí a ir de excursión, a poñerse ao lado de un cartel, a facer un examen de contas cousas, e igual se lle esquece preocuparse de que normas se facer as cousas ben. Non é universal que a xente do PP que fixou moi ben, e así se valorou, e consigue, de feito, 10 concellos non, que teñen eso. Non? Claro, se cadra, por exemplo, pois mire, se cadra os concellos non independentes, antes dixo Fondamarea, bueno, algúns Fondamarea, outros non, pois igual resulta que, como eles entenden que non teñen esa cobertura, ninguén que vai facer presión, pois fan as cousas ben. É a vía que hai que para conseguir as cousas, non? Poñerse, digamos, a pata de adiante e dicir, non, agora xa falarei co meu grupo e xa me defenderá. Entende? Non, foron 5 funcionarios, ou 6, ou 7, non, de acordo, que valoraron e parte coincidiron de 2 departamentos distintos, que iso xa é bastante, bastante difícil, e ao final máis transparencia, máis objetividade, imposible. Fagan as cousas ben, os que non as fixeron, e na seguinte convocatoria, pois, terán o seu premio. Gracias, señor.
Mosquera. Señor Molles, tenga palabra. Muchas gracias, señora presidenta. Señor Fon, señor Mosquera, nos o que xa dixemos non era nada novo, porque xa o dixemos o día que se aprobaron esas bases. Nos o día que veu isto ao pleno, xa lle falábamos de improvisación e xa lle anunciábamos e anticipábamos que ao final os que iban a ser beneficiados pois seguramente serían concellos que coincidían coas súas cores políticas. Prova delo é que os criterios se foron modificando e nos tuvemos ata tres bases distintas e a última modificada en 5 minutos antes deste pleno. Na primeira, 75 puntos eran para criterios objetivos, poboación, territorio, extensión da rede viaria, 25 atendendo a madurez do proxecto. Despois mandaronos outra modificación con 60 puntos para valorar os datos objetivos, poboación, territorio, extensión da rede viaria e 40 puntos para atención da madurez do proxecto. O señor Fon fixe un resumen moi bo de que 10 concellos do PP recibiron axuda, 9 do PSOE, 7 do BNG e 5 de Marea Independentes. O que se olvidou de decir é o dato importante, que tamén coincide, cando fixo a roda de prensa a propia presidenta, que se olvidan de dar ese dato. E o dato é as cantidades. Canto recibiron os 10 concellos do PP? 2.619.000 euros. Os 9 do PSOE, 3.900.000, casi 4. Os 7 do BNG, 2.660.000. E os 5, 1.757.000. Que coincidencia que tanto vostede como a presidenta sempre se olviden de dar o dato importante, a cantidade. Non xa sabemos que hai 10 concellos do PP en este caso que reciben, claro, pero nos diga a cantidade deses 10 concellos. Díganos as cantidades, en este caso, dos novos concellos do PSOE. E se quitamos as conclusión, podemos ver que, inda que o PP presentando máis solicitudes, recibe moita menos cantidade de cartos que o que reciben vostedes. Concretamente, máis do 60% o van a recibir vostedes. Mire, desde o Grupo Provincial, independentemente con quen goberne, estamos de acordo en que a Guardia reciba esa subvención, en que Pollo reciba esa subvención, en que Tomiño reciba esa subvención, en que Cunti reciba esa subvención, en que Moaña, Cangas, Alceda, Crecente, Ailla, Fornelos. Nos parece moi ben, independentemente que non estemos gobernando. O que nos parece moi mal é que haya concellos, por vostedes improvisar e non habilitar unha partida adecuada para cubrir a toda a provincia, porque as necesidades están en toda a provincia, non son estes concellos. E inda, o que nos parece peor e con máis agravante, é que haya concellos que, pola súa falta de previsión, se queden fora, aínda cumplindo a puntuación mínima. Mire, falaba vostede deste informe, informe que hoxe vostede mismo di, echaron mano de un párrafo que non é moi claro. Mire, nos botamos man dun documento, e nos interpretamos neste documento algo que mantemos, aínda que sexamos amenazados con levarnos ao xulgado, e o manteremos, se vostedes queren, tamén no xulgado. Prova delo que vostedes, internamente, están intentando a que se faga un informe máis claro, porque este vostedes tampouco teñen claro. En este informe, que, por certo, a presidenta, polo que podemos ver na roda de prensa, empeza a leer donde lle convén, non no inicio. E no inicio ven a decir que a xefa de servicio ou instrutor, ou como vostedes queiran, di que acepta as alegacións que se lle fixeron e as alegacións que contestaron. Nos non sabemos logo se en esas alegacións se lle dixo a alcaldesa, como dicía vostede, de Marín, de que solo presentara memoria. Porque despois, ao mesmo tempo, este informe di que insta a que a mesa de valoración que vostede preside que teña en conta as alegacións. E despois, en pro ao informe dun enxeñeiro desa mesa que vostede preside, non da xefa de servicio, e cando se decide retirar isto. Logo, nos, o informe, claro que nos encanta que o lea a prensa, e nos encanta que neste informe se vexa, pois, que di as dúas cousas, que se acepten e que despois, en base ao que di un enxeñeiro, que non se acepten. Mire, a nos xa estamos farto de ameazas, pero as ameazas son o seu ADN. Neste goberno ameazan os asesores, porque tamén estamos cansos que os asesores da presidenta ou as asesoras chamen os alcaldes para ameazar a que non publiquen ou a que publiquen na prensa incluso os proxectos que estén sin aprobar. Logo, vostedes siguen ameazando, pero as ameazas non sirven para tapar as mentiras. E mire, nos pode chamar que somos calumniadores. Cando se sepan as alegacións de cada alcalde
e de cada concello. Xa miraremos quen minte e quen calumnia e quen ten tan boa relación cos alcaldes. Xa miraremos cando sexa o período de delegacións. Señor Fonten, vostede... Mire, señor Moldes, nosotros sí que estamos hartos de calumniadores profesionales como usted a tiempo completo. Y evidentemente lo que vamos a hacer es pasar a la prensa ese informe porque es evidente lo que ocurre allí. Y mire, vamos a defender nuestra honorabilidad en los tribunales y le anticipo que ya lo hemos hecho. Y lo que le ruego es que no lance piedras sin concretar. No puede usted hablar de quién amenaza si no concreta. Por lo tanto, si se atreve a decir eso aquí, diga a quién se dirige. Porque si no, lo que está haciendo nuevamente es calumniar y es estar falseando totalmente. Mire, yo lo que le puedo decir es que los alcaldes en relación con este programa y alcaldesas, alcaldes del Partido Popular, claro que nos llaman por lo bien que se ha hecho este programa y por lo bien que está. Pero ¿saben lo que piden? Cuando llaman diciendo esto, que no demos sus nombres y que no digamos quiénes son. Por temor, sí, rían. Ría el coro celestial, pero esto es así. Mire, este es un gran programa. Usted no solo no tiene los datos, sino que no los quiere utilizar. Y lo que es evidente es que usted no puede cuestionar los proyectos que presenta cada ayuntamiento, porque las cantidades van en función del proyecto que presenta cada ayuntamiento. Y si hay más calidad en unos que en otros, pues nos tendremos que fastidiar. Pero fíjese que le voy a dar un dato muy concreto, y es que los concellos del Partido Popular reciben el 90% de lo que han solicitado. De lo que han sido capaces de realizar como proyecto. A lo mejor ustedes tendrían que plantearse y hacer la autocrítica de si la gestión en algunos de sus concellos no es todo lo buena que también lo es en otros. Por lo tanto, este es un gran programa y este es un programa que ha tenido unas bases muy claras. Y usted a mí no me puede dar lecciones perteneciendo a una formación política que saca una línea de subvención en la Xunta a las 12 de la noche, a las 12 y 10 está cerrado porque ustedes han avisado a los concellos y se quedan los concellos que no son de su color político fuera. Por lo tanto, lecciones ninguna. Lo que tendría que hacer usted aquí como diputado en rigor es valorar en lo que mejora la calidad de vida de las pontevedresas y de los pontevedreses este plan. Y ahí no tiene argumentos. Por lo tanto, lecciones cero. Mire, se han quedado por el camino proyectos de gobiernos del Partido Socialista. Y nosotros no hemos avisado a nadie, porque ¿qué quiere dar a entender? Que también avisamos a los gobiernos de Marea. Un gran plan, y lo dicen sus propios alcaldes del PP. Gracias, señor Fon. Señor Mosquera, ten vostede a palabra. Gracias. Cando se fai unha argumentación que non se sostén por ningún lado, caense unhas contradiccións brutais. A ver, que interés podía ter este goberno en que non entrara Marín, que se entraba, se cumplir as bases, o que iba era a excluir a Crecente, Tui, a Cañiza e Campo Lameiro, se depende das cantidades. Que a nos que máis nos dá, xa me dirá, que nos importa. Se que hai que ter... Bueno, pois sigan enganchando por aí e demais. Ben, con respecto ás cantidades dos proxectos, o sea, os proxectos valoraron independentemente da cantidade, cumplían ou non cumplían, entraban na puntuación ou non. Co cual, foi o que pediron os concellos, eu non sei que nos está pedindo, que os concellos de PP lle fagamos os proxectos e subamos a asignación. O sea, un concello pide 200.000, cumple e lle damos os 200.000. Outro pide 600.000, cumple e lle damos os 500.000, que era o máximo. Como se come isto? O sea, que vamos a facer? Se fagan as cantidades, resultado dos proxectos que entraron. Obviamente, se os 10 do PP que entraron foran o máximo, pois seria unha cantidad, levarías a mitad do plan, pero non foron. Vamos ternos culpa tamén deso. Bueno, e xa a última,
a última argumentación de que parece muy bien que se concedan, ¿verdad? En la comisión dijeron una cosa distinta, que se prorrateara, o sea, montando un lío a todos, los que fijaron bien, los que fijaron regular, los que fijaron peor. Entonces, ahora, en vez de darle o 95, 90 o 75, o que sea por ciento, damosle menos, bueno, montamos un follón que esto no se ejecuta nunca, ¿no? Con lo cual, me parece que hay un error. Ahora, ¿de qué? Que se amplíen los cartos. No acaba de ver la modificación de crédito. No hay. La Diputación te han comprometido todo. E para aumentar un mínimo de 100.000 euros hubo que buscar otra partida. ¿Qué quiere? Ya hacemos esfuerzo de meter para el año que ven, en este plan, 7 este año y 4 o año que ven. Bueno, yo comprendo que tengan que dar satisfacción seguir por ahí que a su peña, ¿no? Eso, haciendo fotos, protestando por todo, despistando las energías de sus alcaldes y alcaldesas que no hagan lo que tengan que hacer y cumplan cas. Pases que parte de ellos, por cierto, fixeron bien, pero creo que si lo que pretenden es dislucir que este plan vaya a mejorar la calidad de vida, que es un esfuerzo con unas normas claras y de una calidad, exigiendo una calidad que nunca se fixó en esta Diputación, que vaya a mejorar la vida de las personas en 31 concellos, que vaya a mejorar la seguridad viaria, que todas que tengan este plan no lo van a lograr. No lo van a lograr porque son proyectos que gracias al esfuerzo que hicieron los alcaldes y alcaldes que hicieron bien, va a hacer unas obras de gran calidad. Gracias, señor Mosquera. Señor Moldes, ten usted la palabra. Gracias, señora presidenta. Señor Fon, nos sabemos que a sus películas, esas ficticias que usted se inventa, que o chaman, que lle din, que no den os nombres, es la misma que aquella do grupo de WhatsApp. Sei que ao Grupo Popular se nos colara un alcalde socialista no grupo de WhatsApp e que lle mandáramos as bases. Non, non. Vostede sabe que un alcalde socialista tuvo que chamar un diputado PP para enterarse das bases. Mire, a única diferencia entre vostede e máis eu é que eu sí que vou de cara. Mire, quere saber quen amenaza? Por exemplo, como as dúas persoas están no público e unha está aquí que é afectada, a súa asesora Paula ameaza onte por última vez a alcaldesa de Forcarei con retirarlle subvencións. Eu lle pediría que tuvera un pouco de respeto, porque a alcaldesa de Forcarei non é alcaldesa de Forcarei por decreto, é polos votos dos veciños. Logo, que respeta a todos os veciños de Forcarei, que se elixiron alcaldesa é por algo. Logo, deixen vostedes as ameazas, deixen vostedes, home, que o seu ADN ameazar. Mire, e sabe para que son as ameazas? Para tapar isto. Mire, concellos con proxectos presentados polo Partido Popular, 22, máis que o PSOE e o BNG xuntos. Mire, proxectos excluídos. Di vostede que malos son os asesores do Partido Popular ou os funcionarios onde goberna o Partido Popular. Todos sempre son excluídos por ser do Partido Popular. Máis concellos excluídos. E estes coa puntuación mínima, cumplindo a puntuación mínima. Mire, un de cada catro son excluídos e son gobernados polo Partido Popular. Pero sabe vostede o que quere tapar? Vostede o que quere tapar é isto, o reparto de fondos. E o reparto de fondos di claramente que todos os fondos, como din vostedes, apremiando a intelixencia e que teñen mellores técnicos os alcaldes socialistas que os do Partido Popular ou que son mellores funcionarios donde goberna o Partido Socialista que donde goberna o Partido Popular, este é o reparto. Logo vostedes poden ameazarme a min como fixo a presidente ou como fixo vostede en levarnos os juzgados. O poden facer, teñen todo o seu dereito. Nós tamén temos dereito a defendernos. E os alcaldes tamén van ter dereito a alegar e incluso ir ao xulgado, como me parece que esta semana xa foron algúns, co anterior plan. Logo, mire, vostedes fan o que queiran. Nós, a conciencia, tranquila. Calumnias, ninguna. Eso normalmente igual é o seu proceder. Cando di que o chaman, que non sei canto, fíxese, esa é a diferencia, que eu lle dou nomes, cousa que vostede é incapaz de decir, a ver que alcaldes, diga vostede que alcaldes do Partido Popular lle din que non diga que nen son, que todo está moi ben. Dígao, eu lle dicen que en ameaza, púsenlle un exemplo. E mire, o informe tamén o temos nós, e tamén sabemoslo interpretar. E non temos que pedir que varían un informe. Si temos que ir ao xulgado, iremos con este informe e tamén o defenderemos. Porque nós, o único que temos deste plan, o resumen é que foi un reparto caciquil, improvisado, e lle faltaron o respeto a todos os veciños da provincia que quedaron sin fondos, incluso tendo a puntuación mínima. Ten a palabra. ¿Sabe cuál es la diferencia entre usted y yo? Que yo aquel que pide confidencialidad se la doy.
¿Y sabe cuál es su problema? Sí. ¿Y sabe cuál es su problema? Que lo mismo que yo sé de ayuntamientos que están encantados con estos planes, usted también lo sabe. Y puede tener en cuenta, señor Moldes, que nosotros vamos a defender la honorabilidad de los diputados, de asesores y de los técnicos. Y que usted, y se lo digo aquí, desde el punto de vista político, es un difamador y un calumniador profesional. Y lo que usted ha hecho aquí, de acusar de amenazas a una persona, tendrá las consecuencias correspondientes. Pero esa forma de hacer política que usted hace desde el mayor de los barros, debo de reconocerle que es el número uno en la provincia de Pontevedra a imagen y semejanza de los políticos que ustedes tienen en Madrid, que solo entienden del barro. Pero mire, a cada calumnia responderemos con datos. Y usted lo que está cuestionando es una comisión de funcionarios que ha evaluado los proyectos, que ha evaluado las cantidades, que ha evaluado sobre unas bases unos datos técnicos que se corresponden con la realidad. Puede contar lo que quiera de los cuadros, puede hacer la manipulación que quiera de los datos, pero ¿sabe lo que ocurre? Que nunca en esta provincia los concellos han sido tan protagonistas como lo son ahora. Nunca ha existido la igualdad entre los concellos y nunca los ayuntamientos han dispuesto de tanto dinero desde la igualdad, desde el respeto de la autonomía local. Porque ¿sabe lo que ocurre? Que usted es nostálgico de esto. A usted lo que le gustaría es lo que pasa en Ourense, que el 91% de las subvenciones fuesen directamente ayuntamientos del Partido Popular. Aquí, desde que gobernamos nosotros, eso cambió. Finalizó o debate. Se lleváis a repartir os medios de comunicación o informe propuesta de dictamen de la Comisión Informativa de Cooperación con los Municipios sobre la concesión de subvención a Obeiro da convocatoria, que di exactamente. Os concellos que non presentaron un proxecto técnico con requisitos mínimos para ser valorado, Arbo, Bueu e Marín, notificouselles que dita deficiencia resultaba insubsanable, sen presuicio do seu dereito a presentar as alegacións que estimase oportunas. A vista das alegacións formuladas e a chega de documentación, a instrutora tomou en consideración as solicitudes de alegacións, faltaría máis, é obrigado a aceptar as alegacións, propoñéndoas a Comisión de Expertos do Plan de Porrense a súa valoración, como é obrigado, hai que respostar as alegacións. Dice inmediatamente que, aparte, que non se conta. Na comisión constátase que os proxectos dos concellos de Arbo e Bueu contan con requisitos mínimos para ser valorados. Non obstante, o proxecto do Concello de Marín segue sendo incompleto a teor do informe do enxeñeiro xefe de cooperación, polo que a instructora decide a súa exclusión da fase de valoración. As afirmacións calumniosas feitas nos medios de comunicación polo señor Moldes aseguraban que había un informe favorable ao proxecto de Marín, o proxecto de Marín, e que fora o goberno, por certo, nomeou a presidenta en varias ocasións, fora a que decidira que fora desfavorable, cando Marín non tiña proxecto. Por certo, e agradezo á alcaldesa de Marín que teña un nivel diferente a que ten os seus compañeiros e compañeiras provinciais, porque ela sí que chamou para desculparse frente aos técnicos unha vez que comprobou que non tiñan enviado o proxecto técnico, que só viña unha memoria exclusivamente. E polo tanto, claro que todas as calumnias as vamos a dirimir donde hai que dirimilas. Foi unha calumnia grave acusando a este goberno de que, habendo un informe favorable a un proxecto, se tiña decidido por parte do goberno que fora desfavorable. E iso hai que evitalo, non se pode permitir.
non se pode seguir a enfangar a política. Eu espero que non haxa ninguén do público grabando nun teléfono, espero que sexa así, porque está prohibido. Somentes o streaming ten dereito a poder gravar e os medios de comunicación o que aquí acontece. Tamén quedo que quede claro. E sometemos a votación a concesión de subvencións ao abeiro da convocatoria do Plan de Remodelación e Mellora de Seguridade dos Viarios Municipais Plan de Porrense. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por 15 votos a favor e 11 en contra. Pasamos ao segundo punto da orde do día. Cambio de titularidade e posterior entrega ao Concello de Covelo do treito antigo da EP5106 comprendido entre APQ6530 e 7355. Ten a palabra, señor Benítez. Bo día a todos e a todas. Este punto da orde do día trátase dunha solicitude de transferencia que forma parte dun acordo político e é que o alcalde do Covelo solicitou ao Servicio de Mobilidade nunha reunión que se puidese facer un investimento nun treito antigo dunha estrada, desta estrada en cuestión, un treito antigo a través do cal se fixera un fai ano xa unha variante. El solicitou que se fixese esa intervención, ese repavimentado, coa intencionalidade de que pasase a ser da titularidade do Concello do Covelo, tratándose un treito antigo. É algo que xa se tiña que ter feito cando se fixo esa variante no seu día, pero que quedou aí sin facerse. Dendo o noso punto de vista, nos parece algo moi sensato e, polo tanto, se tomou a decisión e se fixo un proxecto, se redactou un proxecto de case 77.000 euros que está actualmente no servizo de contratación desta casa para acometerse e executarse. E, por parte do Concello do Covelo, solicita a súa transferencia de titularidade, que agora inicia todos os trámites, unha vez se aprobe aquí neste pleno, para a súa transmisión ao Concello da Xunta e despois xa a transmisión de titularidade ao Concello do Covelo. E, como poden ver, forma parte dun acordo sensato, razonable, unha petición sensata e razonable e, independentemente do color político que sexa, que creo que do Partido Popular este alcalde, dende a Deputación de Pontevedra se acolle esa petición e así se fai. Gracias, señor Benítez. Se non hai... Señora Muñoz. Só decir, presidenta, que nos vamos a apoiar esta proposta, este cambio de titularidade. Nada máis. Sometemos... María, entendo que tamén vai a votar favorablemente. Por lo tanto, o dou por aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto 4 da orde do día. Moción do Grupo Provincial Mixto Coalición Electoral SON sobre a defensa da calidade e independencia dos medios públicos de comunicación audiovisual de Galicia. Para a súa defensa, ten a palabra o señor Jácome. Grazas, presidenta. Bo día a todas. A Corporación de Radio e Televisión de Galiza está a vivir baixo os gobernos do Partido Popular un proceso de desmantelamento do servizo público e manipulación informativa. Dende a aprobación polo Parlamento de Galiza da Lei 9/2011 do 9 de novembro dos medios públicos de comunicación audiovisual de Galiza, o seu incumprimento foi sistemático, especialmente naqueles aspectos que afondarían a independencia e calidade dos medios públicos. En primeiro lugar, ao non desenvolver dita lei, permanece no seu cargo dende 2009 o director xeral nomeado polo PP cando debería ter ser elixido por unha ampla maioría de 2/3 no Parlamento. Sánchez Izquierdo, actual presidente escollido por Feijóo cando chegou ao poder, é blindado na Lei de Acompañamento dos Orzamentos de 2016, onde o Partido Popular meteu unha norma para que o actual máximo responsable da corporación continuase no cargo case indefinidamente. O persoal da RTVG ten denunciado control e manipulación por parte do Goberno galego,
amparada no feito de que non se desenvolve a obriga legal de crear un consello de informativos que vele pola objetividade. Exemplos flagrantes desta situación de manipulación foron a entrevista a Feijó despois das publicacións das súas fotos con Marcial do lado, liquidada en tres preguntas. A cobertura sobre a vaga de lumes de outono de 2017 ou a información sobre a sentenza da Gürtel, liquidada en 55 segundos, obviando a condición do exacto cargo do Partido Popular Galego dun dos principais condenados, Pablo Crespo. Todo este proceso prodúcese nun contexto de conflictividade laboral e reducción de persoal fixo, así como aposta pola externalización da producción, reduciendo a mínimos a producción propia, con infrautilización de medios propios e apostando pola chamada producción propia externalizada. A dirección da Canle tenta minimizar as protestas, prohibindo as subcontratas como Oberon, responsable das conexións en directo, que os seus reporteiros vistan de negros benres. Unha instrucción que tamén recibiu a empresa madrileña Acicala, que se encarga do estelismo na ETVG e que impediu aos dous presentadores dimisionarios secundar a reivindicación do resto de compañeiros. Os benres, o negro está vetado nos armarios da televisión pública. O resto da semana, os presentadores poden lucir esa cor sen maior problema. A SEMADE reduciuse o orzamento de dobraxe, un elemento tan importante para a normalización lingüística, provocando unha caída do emprego no sector da dobraxe en Galiza, que é o de máis calidade de todo o Estado. O respecto da lingua, o Comité Intercentros da RTVG alerta dun progresivo desmantelamento da promoción do galego por parte da corporación, que se manifesta na carencia de programación divulgativa específica, en un departamento lingüístico tan esganado que dificilmente pode asumir a supervisión da producción externa que chega ao centro emisor, ao tempo que ofrece soporte ao personal propio. Isto é grave nun medio que ten entre as súas obrigas fundamentais a contribución á normalización lingüística. O control gubernamental sobre os medios públicos manifestouse cruamente este ano co anuncio da nova programación que comeza este mes de setembro de 2018, apostando a dirección da RTVG pola desaparición do diario cultural, tal e como estaba concibido, e pola supresión das desconexións territoriais, o espazo das informacións de proximidade. Deste xeito, os contidos locais pasarán a estar controlados e seleccionados desde San Marcos, cun aumento do control informativo en vésperas das municipais. Neste escenario, produciso a dimisión da presentadora e presentador do telexornal Serán, por razóns profesionais e discrepancia coa liña informativa. RTVG abriu un expediente informativo a presentadora por segundo a dirección posible incumprimento da norma que impide usar medios da corporación para actos alleos, logo da participación da traballadora nunha gala benéfica, na que reivindicou as movilizacións do persoal en defensa do carácter de servicio público da televisión galega, cando, sen embargo, a traballadora cumpriu co protocolo informando seus superiores de dita intervención. Sendo os medios públicos de comunicación plurais e independentes un elemento central das sociedades democráticas, esta institución non pode permanecer allea á situación da radiotelevisión galega. Por todo o exposto, a colección SOM propongo ao Pleno da Deputación de Pontevedra aprobar, se procede, os seguintes puntos. Trasladar o apoio das movilizacións do persoal da televisión galega en defensa dos medios de comunicación públicos, de calidade e independentes. Trasladar a Xunta e o Parlamento de Galiza e a televisión galega a necesidade de que se renove canto antes a dirección e se cree o Consello de Informativos, tal como dispón a Lei dos Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galicia. Instar a Xunta, o Parlamento e a televisión galega a inmediata paralización da propaganda política por parte do Goberno do Partido Popular, que atenta contra a liberdade de información pública. Moitas grazas. Gracias, señor diputado. Señor Leal Fariña, ten vostede a palabra. Ben, bo día a todos e a todas. Hoxe precisamente vimos de negro algúns deputados e deputadas, penso que Jácome tamén, a presidenta tamén ven de negro. Casi cinco meses levan os traballadores e traballadoras da TVG nun xesto de valentía, e digo valentía porque eu coñezo a moitos deles, estiven traballando ali, coñezo amigos que siguen traballando ali, a verdade é que esa valentía que teñen tanto na TVG como en Televisión Española, eu creo que é importante tamén remarcala. E é importante remarcar que un ente público debe velar, o igual que calquera administración pública, pero un ente público que comunica con toda a cidadanía, pois a liberdade de expresión e o direito á crítica debe ser unha parte fundamental. E eu creo que aí, pois, a Compañía de Radio e Televisión de Galiza, tanto a radio como a televisión públicas de todos os galegos, pois precisamente non están apostando por iso.
Gustoume o que sinalou o señor Jácome citando o tema da lingua, que é unha das cuestións fundamentais das que nos debemos apoiar para ter uns medios propios aquí en Galiza. É verdade que ante as críticas que hoxendía veñen dende Madrid, moitas delas para a situación do galego aquí no noso país, pois é importante remarcar que un medio público para os galegos e galegas é importante para a normalización da nosa lingua. Sí que me gustaría indicar, en primeiro lugar, tamén citar a profesionalidade dos traballadores e das traballadoras da corporación. Eu creo que a labor que están desenvolvendo en moitas condicionados por cargos que non son nin funcionarios nin funcionarias, sino que son cargos políticos, pois eu creo que é importante resaltar esa labor. É importante citar tamén e citar casos de presións e de represións, porque na TVG e na Radio Galega tamén hai represión, hai xente que pasa dise contra a parede moitas veces. Eu sei de casos concretos de xente pois que pasou a estar contra a parede por ser crítico con determinadas liñas, e entón é importante pois remarcar que esa xente debe contar con todo o noso apoio. Destacar, e como curiosidade, de que a información local tan desaparecida na TVG e na Radio Galega, que agora se está recuperando, curiosamente se recupera como espazo de debate, que a mí me parece moi ben, e a verdade é que outro día tivemos espazo para debatir e pareceme correcto, pero é curioso que se recupere o debate, pois, quizáis para dar voz pois, ao Partido Popular que non está no goberno das cidades e que desta maneira pois, ten a súa posibilidade de aparecer tamén no debate. Os debates tamén, eu creo que é importante. Eu hoxe, falando incluso e escoitando a Radio Galega, sorprendíame pois, como se pode manipular pois, coa perversa elección de cortes. Hoxe falaba o presidente da Xunta de Galiza pois, dos novos conselleiros e conselleiras, e realmente eu non escoitei referencia a eles, só escoitei referencia pois, ás críticas ao goberno do Estado, do que eu tampouco vou aquí a defender o goberno do Estado, que non procede que o defenda eu aquí, sobre quen o defenda, pero que realmente, pois, en vez de falar dunha cousa, pois, tratábase de outra como se tivera relación na noticia. As reticencias que hai a que interveñan representantes políticos dos gobernos locais e das deputacións, cando sí os responsables políticos da Xunta teñen a súa presenza nos medios públicos, iso está controlado. Destacar tamén que eu que son de formación xornalista e traballo nos medios de comunicación e no audiovisual, destacar que Sánchez Izquierdo foi profesor meu, era profesor da xestión da empresa informativa, dase esa curiosidade, e na facultade sempre se falaba de referencias nos canles públicas como TV3, en Cataluña, incluso como a BBC, pois, no caso inglés. É importante recuperar esa política de que os medios sexan independentes e sexan críticos, e críticos xa non só a nivel informativo, sino a nivel de afición. Eu non recordar aquí o Bipartito, por exemplo, pois cando había series como Pepe Inglés, na que eu tive o gusto de traballar, e que se rían de todo, se rían do PP, se rían dos mitos do nacionalismo, se rían de todo, e eu creo que iso tamén é importante, porque eu creo que contidos de ficción como os que desenvolven canles comerciais como Antena 3 ou Telecinco, Fariña ou Vivir sin Permiso, nos que realmente se fai referencia a esa relación do poder co narcotráfico, pois nunca se vería nunha televisión como a TVG, que realmente está amordazada informativamente e tamén incluso a nivel de ficción. Gracias, señor Leal. Señor Fon. Gracias, presidenta. Estimado deputado Xosé Lois, anuncio que imos a votar a favor. Coincidimos coa exposición de motivos desta moción. En tanto, sabemos que a Corporación de Radiotelevisión de Galicia é un medio a disposición do señor Feijón e non un servicio público. Todo o que se recolle nesta moción é bastante moderado en relación co que na realidade ocurre, xa que a xestión partidaria e partidista da Corporación de Radiotelevisión de Galicia é moito máis grave aínda. Ocúltanse informacións relevantes sobre proxectos, actuacións e actividades das administracións non gobernadas polo PP. E cando aparecen, no medio, nunca mencionan quen a xestiona,
tal parecería que esos proxectos, actuacións e actividades estiveran feitas por duendes, por fantasmas. Non se nomea aos gobernos locais ou provinciais que a realizan se estes teñen unha cor distinta do PP e moito menos emiten imaxes de quen as promove. De feito, desde esta Administración, a Diputación, xa lle temos remitido varias comunicacións á dirección da TVG cuestionando esta forma de actuar. A maiores, queremos mostrar a nosa máis absoluta solidaridade cos traballadores da TVG. Realmente, persoas valentes e comprometidas co servicio público, que se lle supón a un medio público, e que, ademais, sendo coñecedores das consecuencias das represalias, digo, das represalias que van a sufrir polas súas denuncias, non se arredran ante as políticas de medo e presión de Núñez Feijón, senón que mostran públicamente o seu rexeitamento á manipulación. Polo tanto, todo o noso apoio aos traballadores, todo o noso recoñecemento e apoio á moción que vostede presenta. Gracias, señor. Gracias, señora presidenta. Vamos a ver, eu creo que podemos decir moitas cousas, despois podemos interpretar moitas cousas das que se dixeron, pero realmente o importante ao final dunha televisión ou dun medio, eu creo, é canta xente a consume. Logo, eu creo que a día de hoxe, das televisións autonómicas, por sorte, tanto na súa situación económica como no que se refiere, en este caso, a espectadores que pode ter e usuarios que pode ter, eu creo que é un claro exemplo a TVG. Falaba aí o diputado Leal de que na televisión de Galicia non se iban a ver series como Fariña. Eu creo que o señor Leal é pouco consumidor da TVG. Nos trae aquí unha moción, pero eu lle recomendaría que consumira máis a TVG. Eu creo que as mellores series relacionadas, por desgracia, pola lacra do que fala, pero falando de profesionales, eu creo que as mellores series referentes ao narcotráfico están na TVG. Exemplos como Matalobos ou outras series, eu creo que son series moi importantes relacionadas con ese tema. Falaba de ameazas. Señor Leal, a actual corporación da TVG nin foi condeada, nin tasiquera está denunciada por ninguna práctica de manipulación informativa. Sen embargo, durante o bipartito, as xuntas electorais condearon ata 12 resolucións pola manipulación, en este caso, que había da TVG. O que máis? O director, por carta, denunciou presións daquel Antón Losada, non sei se ora no renegan del, pero daquela todo mundo sabía quen era o que cortaba o bacalao co señor Anxo Quintana. Pois, mediante carta, o propio director que vostedes puxeron denunciaba as ameazas que sufría por aquel número 2 na sombra que tiña o BNG. Logo, mire, nos nese caso exemplos poucos, porque cando vostedes gobernaron, nada. Logo, os datos están aí. Co Partido Popular, seguramente cometendo moitísimos errores, a TVG é líder de audiencia das televisións autonómicas. A situación económica é inmellorable, sempre se pode mellorar, pero moi saneada, é totalmente sostenible. Que todo se pode mellorar e demais? Sí, nestes momentos está en estudio, pois crear un novo estatuto e demais. Pero nadie pode decir, nin comparar, co que sucede en TV3, que creo que entendín mal, espero, que usted poñía casi como un exemplo a TV3. Unha televisión que sufre denuncias todos os días porque a oposición en Cataluña non pode falar. Sexa o Partido Socialista, sexa o Partido Popular ou sexa Ciudadanos. Logo, eu creo que debemos de reflexionar. Seguramente todo se pode mellorar, pero, como vostedes xa pasaron polo goberno, e xa tamén teñen os seus feitos que podemos analizar, aí están. Exemplo a seguir, creo que ningún. E referente ao señor Fon, hoxe salen nos medios, el goberno acorralado amenaza ahora con amordazar la prensa. Isto non é do Partido Popular, simplemente por si me levan o xuzgado tamén por calumnias, ven na prensa hoxe, vale? Logo, mire, señor Fon, eso todo que vostede promulga de ser plurales, de ser o exemplo, ahora que gobernan en Madrid, fágano. Fágano. Pero vostedes chegaron
e chegaron co dedo. Decía o señor Leal que na TVG poñían algún contraparede. Que sorte teñen. Ahora, coa chegada do Partido Socialista, Bildu, Independentistas e outras hierbas, xa non van contraparede, van pa casa. Van pa casa. Logo, está moi ben que vostedes sigan criticando o Partido Popular, pero agora que gobernan, demóstrenos como se fai. Agora que gobernan, díganos como hai que ser para que Televisión Española sea líder de audiencia. Agora que goberna, díganos porque nos votan fora a empleados públicos de Televisión Española. E agora que gobernan, díganos, repítolle, non di Ángel Moldes, non me leven o xulgado, por favor. O di un medio de comunicación que di el gobierno acorralado amenaza ahora con amordazar la prensa. Logo, logo, señor Fon, señor Leal, no Partido Popular facemos todo mal, pero resulta que cando vostedes teñen oportunidade de gobernar é que nos fan os mellores, porque vostedes son o claro exemplo de como non se debe de dirixir os medios de comunicación. Moitas gracias. Ai, señor Jácome Enrique, de verdad, eu non teño que pedirle disculpas porque non o fago, pero é a segunda vez hoxe aquí e outro día tamén no Pleno de Vigo. Esta moción é presentada polo señor Jaco, me respeten un pouco, non? E, polo tanto, respondan as súas argumentacións, pero claro, isto de que haxa un grupo que faga o esforzo de presentar unha moción e que se debata con que non a presenta, a verdade, é que é unha cousa para contar nun libro. Eu o sinto, señor Jaco, a verdade é que a moción que quede en acta e do señor Jácome da coalición Son Marea. Ten vostede a palabra, señor Jácome. Sí, grazas, presidenta. Bueno, é bastante habitual que cando se dan datos obxectivos, como por exemplo, canto tempo se dedica a unha nova de importancia non só en Galiza, senón a nivel Estado, como, por exemplo, as famosas fotos ou a sentenza da trama Gürtel, bueno, pois nos vayamos por outros lares, non? Como, por exemplo, a audiencia. A RTVG é un servizo público, queremos recordar, ou debería selo. E, polo tanto, non ten a función de entrar meramente nun mercado competitivo a imaxen e semellanza das cadenas privadas, digamos Telecinco, digamos calquera outra. A súa tarefa é informar con objetividade, promover a cultura, promover a nosa lingua, e a lei de medios está para cumplila na súa totalidade, non só nas partes que nos interesan para incumplila na que non nos interesa. TV3, efectivamente, está recoñecida a nivel internacional como un exemplo de referencia. É bastante gracioso ver a persoas como Albert Rivera no propio plató de TV3 dicindo que se sinte amordazado e queixándose. Alí mesmo, diante das cámaras de TV3, protestando que non teñen voz. E logo xa a mestura que se fixo aí, que se Bildu, proetarras, todo xeta, pois bueno, xa non ten absolutamente nada que ver cos datos obxectivos que nos din que a TVG non é obxectiva informativamente falando, independentemente da cantidade de audiencia que teña, que por suposto que ten programas estupendos, e esperemos que siga tendo unha audiencia razoable. Esperemos que aumente en breves e que o señor Feijóo poda tamén vela, porque parece ser que non ten tempo para ver a nosa, a que debería ser a canle de todas e todos os galegos. Moitas grazas. Ben, eu creo que falar da situación económica boa da Compañía de Radio Televisión de Galiza despois do argumentario que dixo o señor Jácome e que é real de que se recorta en programación, en producción e en sistemas pois para dobrarse, claro, é fácil reducir orzamentos e rebuces no que realmente cale a función verdadeira da Radio Televisión de Galiza.
Despois, falar do tema do liderazgo de audiencia. A TVG sempre tivo liderazgo de audiencia porque realmente a xente quere coñecer a súa información e coñecelo na súa lingua. Iso tamén é unha cuestión lingüística. Eu agradezo que diga o da TVG como líder de audiencia, porque é importante. Que vostede diga que eu non vexo a TVG, bueno, eu hasta teño traballado para a TVG, o sea que vexo a, consumo-a e seguramente, non vou dicir máis que vostede, que non sei cales son os seus gustos. Despois, decir o tema de cubrir temas informativos, vese ben nestes últimas semanas como hai cuestións como o modelo Pontevedra que dende fora o están tratando como un modelo de excelencia, de relevancia. A TVG eu creo que nin informou diso, ao final a realidade próxima dos veciños e das veciñas non se ten en conta. Pasaría igual co tema da compostase, pasaría igual con outras cuestións que se desenvolven por gobernos de todo tipo. E entón, eu creo que decir que está moi ben que falara do tema do bipartito, pois sí, no bipartito se fixeron programas como se fixo no cuatripartito anteriormente, non sei se vostede ten esa memoria histórica, eu sí a teño, que eran programas realmente de referencia, non programas que agora son, que se siguen facendo programas moi bons na TVG, e recoñezo, e eu son consumidor, e coñezo moita xente que fai programas bons, pero realmente a dinámica que se crea é unha dinámica mala, porque é unha dinámica na que a xente non ten programas que sexan realmente un espírito crítico, outros se poñen a horas intempestivas na que nadie os vai a consumir, cuestións como o Diario Cultural, que era un programa onde estaba a xente da cultura, ou, curiosamente, a xente da cultura que é máis crítica con determinadas políticas, pois se reduce o seu formato e se fan pílulas pequeniñas na que non levanten moita voz e se podan cortar máis as intervencións desa xente da cultura que pode ser crítica con unha ou con outra administración, que a cultura é crítica con calquera administración. Entón, eu creo que decir que a boa saúde da TVG pois está no bo traballo que desenvolven, eu creo que non. Eu creo que estes 5 meses nos que realmente están levando a cabo estas protestas, os traballadores e as traballadoras veñen a demostrar que realmente eles non se sinten cómodo facendo ben o seu traballo, que iso hai que remarcalo, pero eu creo que as presións políticas fan pois que realmente a xente, a cidadanía, incluso perciba a TVG como un elemento que non os representa. Gracias, presidenta. Le recomiendo cariñosamente, señor Moldes, que cuando tenga en su poder el acta de este pleno, revise el lenguaje que utiliza. Porque ciertamente es un lenguaje soez, un lenguaje despectivo, mala hierba y otras cuestiones. Y creo que no es nada bueno que en un representante político, elegido por los ciudadanos o por los partidos políticos, y en este pleno, al que debemos de dignificar todos, utilice usted ese lenguaje. Creo que se lo debe de hacer revisar. Luego me hizo muchísima gracia, porque le recomienda al señor Leal que vea la TVG, se lo recomienda usted a él. Pero si el señor Núñez Feijóo no ve la TVG, si lo dijo públicamente, que no la veía, entonces tendrá que empezar usted por el señor Núñez Feijóo, dado que es excelente la TVG, porque la vea él y dejarse de recomendar a los demás. Y presumía de iPad y me enseñaba un titular de prensa, que todo es muy respetable lo que dice cada medio de comunicación. Yo también tengo iPad, y fíjese, en un momentito encontré un titular del diario.es que dice: la corrupción tumba a Mariano Rajoy, la sentencia de la Gürtel apuntilla a un presidente del gobierno cercado por la corrupción del partido que preside. Mire, ¿sabe lo que ocurre? Que esto, que se consumó en el Congreso por la mayoría absoluta de los ciudadanos, ha traído un cambio radical en Televisión Española, como se está demostrando últimamente. Y eso es lo que les tiene a ustedes a mal traer, porque han utilizado los medios de comunicación pública estatales durante años de una forma vergonzosa. Y lo mismo que hicieron en Televisión Española, lo hacen en la Televisión de Galicia, y la prueba, y lo verá, señor Moldes y diputados y diputadas del Partido Popular, es que ese cambio radical en Televisión Española trae la democracia y trae la transparencia, aquello que no fueron capaces ustedes de llevar a cabo. Para
Señor Fong, resulta sorprendente que vostede me diga que repase o meu vocabulario cando aquí vostede chegou a decir alguna vez incluso que as prefería que estuviera máis tensa, cousas así. Mire, os medios a veces recollen unhas cousas e outros outra. A TVG tampouco creo que quitou nada, la exconcejala Teresa Casal abandona el PSOE, ou que en Sanxenxo quedaron sin representación. Tamén podemos acusar a TVG de non quitar esas cousas, que cada vez son máis os concelleiros que abandonan o Partido Socialista na provincia de Pontevedra. Pero mire, respecto que a moción é do señor, en este caso, do señor Jácome, pois eu creo que hoxendía non hai problema en que medirse o Partido Socialista, porque decir Podemos son Partido Socialista Bloque casi a mesma línea argumentaria. Non creo que lle se moleste. Realmente son os seus socios, son o seu sustento político no Goberno do Estado. Ou xa renegan agora que parece que xa queren que haya eleccións aos seus compañeros de viaxe. Mire, señor Fong, desde o Grupo Provincial do Partido Popular estamos orgullosos da TVG, estamos orgullosos da televisión, estamos orgullosos da radio, o demostramos con feitos. Cando aquí se truxe unha moción para defender os traballadores e as desconexións, nos aquí votamos a favor, porque creemos que son fundamentais. O que non vamos a apoyar son mocións donde vostedes lle entra a pataleta e o que queren vir a dicir aquí que o que realmente teñen que facer é que si na televisión, na TVG, lle dera máis promoción e máis autobombo o señor Lores, que estaría moito mellor. Mire, non. Nos nin queremos ni autobombo para o señor Lores, ni autobombo para o señor Feijó. Nos o que queremos é que sigan traballando os profesionais da televisión e da radio. E por moito que vostedes lle molesten, os datos están aí. E temos unha televisión que pode presumir. Unha televisión donde outro día, a mañán, podría ver esa IA, incluso en programas repetidos, a portavoz do BNG, Ana Pontón. Ou sale o señor Gonzalo Caballero. Non sei se lle gusta o señor Fong que salga o señor Gonzalo Caballero na TVG, pero tamén saía. Logo, mire, no exemplo que vostede poñía da TV3, hai denuncias de todas as cores políticas. Se non lle sirven as do Partido Popular, hai nas do Partido Socialista. Hai xente que non pode falar nesa televisión pública de todos os cataláns. Logo, lle volvo a recoñecer e lle volvo a facer autocrítica. Seguro que a TVG pode mellorar, pero nos pensamos que os resultados, tanto económicos como de espectadores, din que vai polo bo camiño. Señor Jácome, ten a palabra. Grazas, presidente. Con toda a brevidade, para pasar xa a votación, agradecer a votación favorable dos grupos que así o van a facer. Certa sorpresa ante a posibilidade de poder presumir de volvemos aos datos. As fotos con Marcial Dorado liquidáronse con 3 preguntas ao presidente das cales, por certo, o digo así un pouco de memoria, a última delas era se iba a tomar accións legales para proteger a súa imaxe. Os 55 segundos da Gürtel, bueno, non parece que haya moito de que presumir. En canto aos resultados económicos, o dixo ben o señor deputado do Bloque, home, a base de recortes e externalización de servizos, pues bueno, cando atendemos só as cifras, vense xa na audiencia, que ben certo é que son boas, ou económicas, pois nos olvidamos da realidade de que este é un servizo público para nós, para todas e para todos os galegos. En canto a se me ofende que me relacionen con Bloque, con Podemos, con PSOE, home, a min ofenderíame profundamente que me relacionaran con calquer tipo de política de dereitas. Eso sí me ofendería. Despois, que se me relacione con calquer partido de esquerdas pode ser un erro ou pode non serlo, dependendo, pero vamos, non me sinto ofendido para nada. As políticas de dereita sí que me ofenden. Grazas. Vou a someter a votación, pero solamente quería decirle, señor Jácome, que eu realmente lle quero facer a vostede un recoñecemento porque presido este pleno. E a mí me parece que a política precisa de xente que defende as súas posicións con argumentos que un pode estar de acordo ou non estalo, e polo tanto debatilas. Eso é edificante para a sociedade. O que non é edificante é as intervencións que a menudo aquí temos que escoitar, que converten todo
nun campo de batalla, en fango, con comentarios fora de lugar, porque nós temos que ser exemplo da cidadanía tamén nas formas. Eu quero recoñecer, porque vostede defende o que opina, e sempre o fai desa forma que aún lle fai decir que sí, que se pode reivindicar a algúns políticos e a algúnas políticas. E lle quería facer este recoñecemento público. Gracias. Poño a votación esta moción do Grupo Provincial Mixto, Coalición Electoral SON, sobre a defensa da calidade e independencia dos medios públicos de comunicación audiovisual de Galicia. ¿Votos a favor da moción? ¿Votos en contra? Queda aprobada por 15 votos a favor e 11 en contra. Pasamos ao punto 5 da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular, pola que se solicita ao Goberno da Deputación celeridade na aprobación dos proxectos municipais do Plan Concellos. Moitas gracias, señora presidenta. Vamos a ver, desde o Grupo Provincial do Partido Popular, despois das reunións que mantemos con todos os alcaldes e demais, hai algo no que realmente coinciden todos eles. Non sabemos se son os mesmos que chaman aquí a Deputación en secreto o señor Fon ou se son outros distintos, pero que sí temos un problema é que todos se queixan de que o Plan Concellos pois se tarda moitísimo en tramitar. Nestes momentos, a situación do Plan Concellos 2018, polos datos que nos podemos un pouco recopilar co que nos van dicindo os alcaldes, o número de proxectos solicitados polos concellos do PP superan os 160 e o número dos proxectos, en este caso, que están pendentes de aprobar, pois superan o 50%. Aproximadamente das contas que facemos, lle volvo a repetir, son contas que temos que facer un pouco recollendo datos de alcaldes e demais, por si tamén os datos non son totalmente concretos e nos deciden tamén levar a xulgado para denunciar por calumnias, pois decirlle que entendemos que son os datos que son estimativos. Logo, creemos que hai preto de 10 millóns de euros que siguen sin poder disfrutar os veciños e veciñas da provincia de Pontevedra porque non se lle está dando un trato, non se lle está dando axilidade a esa aprobación do Plan Concellos. Foron varios os alcaldes que saíron en prensa a denunciar isto públicamente. Xa sei que vostede, a partir desde agora, seguramente, cando tome posesión da súa palabra, nos vai a decir que o Plan Concellos que é o mellor, que o Plan Concellos xa sirve como previsión aos alcaldes durante todo un ano. Eso que nos repite moitas veces, pero que por moitas veces que o repita non se transforma nunha verdade. Porque se fora verdade, eses alcaldes non sarían a denunciar o que está sucedendo. Miren, vostedes quixeron vender o Plan Concellos como algo fantástico. E xa sabemos a lección que é o mellor reparto, máis obxectivo, máis equitativo, pero non é así. Non é así. Porque os alcaldes non irían en contra das súas, en ese caso, dos seus beneficios. Logo, o que están reclamando os alcaldes é que en moitos casos hai concellos que teñen 12 ou 13 proxectos presentados e ainda teñen 9 sin aprobar. Logo, e tampouco vale decir, como se dixo algún día, non, es que presentaron el último día. Mire, se vostedes abren un plazo de apertura e un plazo de peche, é tan importante o primeiro como o último. Ou estar dentro dos plazos, eso hai que totalmente é legal. Logo, nos o que lle pedimos, sin ningún tipo de intención, nin con intención de calumniar, nin con intención de ferir a súa sensibilidade política, señor Fon, que parece vostede aquí que é o mellor, que usted é a persoa máis dócil, vostede é recoñecido na política por dar besos. Eu creo que vostede ten un recoñecemento político por dar besos políticos. Pero mire, señor Fon, vostedes, por moito que lle queiran dar voltas, e nos, nesta moción, lle pedimos solo unha cousa. Lle pedimos solo unha cousa. Que, por favor, que atendan as peticións dos alcaldes. Que lle aproben dunha vez por todas os proxectos do Plan Concellos 2018. Porque se no mes de novembro salen o do 2019, ainda teñen sin aprobar o do 2018. E lle pedimos, por favor, lle pedimos de forma cariñosa, agarimosa, suave, para que o teñan en conta. Mire, señor Fon, a día de hoxe hai alcaldes que esperan a dar resposta ás peticións de colectivos. Logo, cando vostedes, non quero utilizar o término castigar porque se vai ofender, voulle utilizar outro término máis sensible para vostede,
cando vostedes non aproban eses proxectos, non están molestando os alcaldes do Partido Popular. Están deixando sin servicio a distintos veciños. Vostedes teñen por aprobar proxectos de saneamiento, proxectos de auga para darlle traídas a moitos veciños, reformas, reformas en algúns casos de parques, de viais, e non dan saído. 10 millóns, total son 10 millóns que estemos aquí totalmente paralizados. É unha pena que os veciños da provincia de Pontevedra non poidan estar disfrutando dese famoso plan concellos que vostedes tanto presumen. E mire, vostedes poden facer o que queiran, poden decir o que queiran, pero aí está a realidade. E a realidade é que máis do 50% dos proxectos que presentaron alcaldes e gobernos do Partido Popular, en moitos casos, proxectos aprobados de forma unánime por todos os partidos da corporación, incluso partidos como BNG ou Partido Socialista. Resulta que desde aquí non se lle está dando trámite, non se lle está axilizando. Logo, nós llevamos a entender todas as disculpas que nos poña. Solo lle pedimos unha cousa nesta moción, que, por favor, axilicen eses expedientes para que os veciños da provincia de Pontevedra, canto antes, poidan disfrutar desa mellora e dun mellor benestar e que sexan beneficiados con eses obras e con eses proxectos que as súas corporacións presentaron. Moitas gracias. Grazas, señor Moldes. Por o que se ve, facía falta o tempo porque non estuvo correndo 3 ou 4 minutos e prácticamente agotou. Ningún problema. Bueno, a ver como... tócanos a... Non, por orden, tócanos ao BNG. Iba a levar o asunto, non contei que son 5 minutos, non? Francamente, están ustedes nunha liada que creo que non ten moita saída. A Diputación ten que facer todo e todo o ritmo que lle parece a ustedes que teñen que facelo. Explícome. Creo que o plazo non rematou. A. B. Creo que houve un plan que discutimos antes que os técnicos da Diputación tuveron que informar. C. Creo que ampliamos o personal en cooperación para que informe os proxectos. E D. Por si fora eso todo pouco, a Lei de Contratos permite que se faga a tramitación anticipada. Se usted ten unha previsión de financiamento, pode facer a tramitación anticipada, que seguramente non está facendo ninguén. Vale, entón, por favor, non nos pídanos o que se pode subsanar perfectamente desde o propio Concello. É claro que vamos sacando, van a entrar en tempo e forma, pero o que non dixo é cantos houve que requerir documentación, a cantos concellos houve que requerir documentación. O sea que hai que mirar o expediente 2 veces ou 3, a cantos. E estáse facendo. Pois prácticamente a mitad. Eso non está... Bueno, pois é tan fácil todo isto, e gana de liala traer esta moción ao pleno, como para decir, Concello, colla adicional terceira da Lei de Contratos, pero bueno, a que sexa, colla e di, faga a tramitación anticipada, e xusto cando se resolva, plas, axudica, empeza a obra. Vale? Claro, ora, non sei exactamente que... No, bueno, claro, é que se non ven, entón será que o proxecto estaba moi mal, entón aquí dá moito máis traballo. Claro, é que é unha pescadilla que se morde o rabo. Claro, entón, se máis ou menos saben os cartos que vai recibir o Concello, que traballen o proxecto e o presenten ben. Ese é o problema. Todo o problema é ese. Todo o problema é ese que temos atascado os servicios e despachando a todo ritmo, porque saca moitísimas cousas, porque os proxectos veñen mal. E hai que requilo outra vez. Bueno, pois, o Partido Popular nos presenta unha moción dicindo que o Goberno axilice, o sea, vamos a informarlos nós, non sei exactamente que é o que pretende. Ampliamos a plantilla para que poder informar. Se está facendo, vai ser un ritmo francamente bo, informando ademais, e se o problema é que se retrasa o proxecto, poden axudicar. Entón, podían traer unha moción dicindo que a Diputación se poña de verdad dura e que cando veña un proxecto veña mal, fora, perde os cartos, que foi o que pasou no de Porrense. Fíxense ustedes o PP o lío que montou. No de Porrense, para evitar estes problemas, o plan que discutimos antes, dicir, vendo este o proxecto, zapateado, presente outra vez, perdeu os cartos. Entón, follón. Se aceptamos proxectos mal e despois hai que correxilos e facelos ben, entón, follón, de verdad, aclárense dunha vez,
porque isto é francamente imposible. Desde logo, vamos a votar de menos, votamos de menos o que facía o señor Louzán a máis outros que se veía como funcionaba. Isto, polo menos, tiña certa coherencia. Ustedes dan por un lado, por contrario, dalle que che veña e demais. Bueno, en definitiva, todo o que hai é que, como ustedes saben, desde que empezou este mandato, o PP pasou a oposición e tomou unha vía moi áspera. Iba mainando, dándose conta que os cambiaban, pero ora pasou a oposición en Madrid e volveron outra vez a comer guindillas pola mañán, a desayunar unha boa ración de guindillas para vir ao pleno, verdad? Incluso para que o grave o concelleiro de Pontevedra que estaba aí para demostrar cantas guindillas e canta testosterona están dispostos, están volvendo a agosto, a setembro, a outubro do 2015 con argumentos absolutamente contradictorios. Tanto, se se seleccionan, se se filtran os proxectos porque están mal, somos os desgraciados. Se non se filtran os proxectos, e despois hai que corregilos e reclamarlos, entón retrasanse. Todo está mal, e creo que por aí nin se corresponde para nada coa realidade, nin ten a máis mínima coherencia, nin, digamos, se merecen os funcionarios que están, eu veixos aquí, os de cooperación, veixos as tardes, intentando sacar ampliosa plantilla para que o saquen. Entón, agora somos nós que temos que axilizar, non sei que teremos que facer, que vayan traballar de noite, non sei, a madrugada, algo así, porque senón non ten solución cando o problema está noutro lado. O problema está en que os concellos presentan os proxectos como lle cadra, hai que susanalos, miralos dúas veces, miralos tres, e demais, non? É como aquel do ITV, non? Levo o coche a ITV que a roda rota xa me dirán o que teño que facer. Pero claro, depois leva tempo, hai que volver outra vez. Señore Rivas, ten a palabra. No, aquí apareceme. Ah, están cambiados. Ahora, póngame el tiempo, vale, si es tan amable. O micro vai ser o... Bueno, gracias, vicepresidente. Señor Moldes, ni me considero el mejor, ni voy dando besos, como decía usted, y demás. Lo que ocurre es que lo que sí le voy es a informar de cuál es la realidad. No le voy a hablar de lo bueno que es el Plan Concellos, aunque debería hacerlo, pero sí le voy a hablar de la realidad y de una petición que usted dice que queramos que la atiendan. Mire, hay que hablar con rigor. Sinceramente, le debo decir cariñosamente, y se lo he dicho en alguna ocasión, que no se enteran de nada. Porque, claro, la convocatoria salió el 4 de abril. Los ayuntamientos tienen 6 meses para presentar los proyectos, con lo cual tenemos todavía hasta el día 4 de octubre para revisar estos proyectos y para actuar sobre ellos. Ya nos gustaría a todos los gallegos que la Xunta de Galicia tramitase con esa rapidez, sobre todo en el caso de los incendios. Pero ¿qué ocurre? Que cuando habla lo que le dicen los alcaldes, no. Usted habla de lo que le dicen 3 alcaldes, no de lo que le dicen todos los alcaldes. Porque, mire, la realidad es que ha sido tramitado con agilidad y con eficiencia. Yo comprendo que usted no tenga los datos y a lo mejor debería de pedirlos. Pero mire, el cuadro que refleja la realidad sobre la que usted pregunta es este. Pero este cuadro no lo digo yo, este cuadro lo dice la certificación del funcionario jefe del servicio de cooperación. Y mire, los datos son que sobre 429 proyectos presentados, 29 han sido desistidos, solo faltan 4 de pendientes de revisión, solo 4. Es decir, estamos en el 100%. ¿Qué ocurre? Que ya positivamente han sido informados 286 y que están pendientes de requerimiento de documentación 110. Claro, yo comprendo que ustedes hacían muy mal las cosas antes y los proyectos, y así acababan los proyectos del señor Louzán, acababan en los juzgados. Pero nosotros lo hacemos bien. Por lo tanto, esta moción está llena de barbaridades porque la gestión ha sido ciertamente optimizada. ¿Qué ocurre? Que solo hay 3 alcaldes que se quejan de esos 59. Y le voy a exponer cuál es la situación. Se queja el alcalde de la Estrada. Pero el alcalde de la Estrada presentó 6 proyectos de los que desistió de 1 y los 5 restantes tienen serias deficiencias técnicas. ¿Qué ocurre? Que cuando al alcalde de la Estrada se le ha desmontado este argumento, es él el que ha pedido cooperación, que nos llevemos bien y demás. Pero antes de decir determinadas cuestiones hay que hablar con rigor. Mire, el alcalde de San Senso presentó 13 proyectos y 8 de ellos
tenían serias deficiencias técnicas y a día de hoy seguimos esperando cuál es la documentación que tienen que subsanar. De la misma forma que digo una cosa, digo otra. Puedo hablar de ayuntamientos de ustedes, como Crescente, Meis, Mondariz, Portas, otros ayuntamientos que lo han hecho ciertamente al 100%. Me queda el ayuntamiento de Redondela, que también se queja su alcalde de parálisis. Y como está presente, y bien lo sabe, no lo podrá negar, Redondela presentó 14 proyectos y a día de hoy tiene resueltos 10, es decir, el 70%. Eso sí, también esperó a última hora para presentarlo el último día. Sirva como ejemplo esto. ¿Pero qué ocurre? Que también hay que hablar de la gestión de los ayuntamientos. Y yo puedo decir en la línea que decía el vicepresidente que ayuntamientos como el de Redondela no tienen justificado ni siquiera a día de hoy la totalidad del Plan Concellos de 2016. Por lo tanto, hay que hacérselo mirar antes de hablar cada uno. Y lo que es evidente es que hay, por parte de algunos ayuntamientos, lo que se puede entender como mala gestión frente a buena gestión por otros. Por lo tanto, este servicio de cooperación está trabajando de una forma que lo refleja este cuadro y que es la mejor gestión que se puede exhibir. Esta es la realidad, señor Moldes. Y cuando hay 110 proyectos pendientes de documentación, hay que hacerlo con rigor y hay que hablar con rigor. Y hay un aspecto, y es que hay ayuntamientos que presentan proyectos de los que luego desisten, que supone una carga adicional de trabajo al servicio de cooperación y que va en detrimento de esa petición que nos hacen. Por lo tanto, resumen, usted no tenía los datos o los ha querido tergiversar. Yo se lo explico con este cuadro y con este certificado del servicio y le puedo afirmar que estamos al 100% seguro hoy en la gestión de todos los proyectos. Gracias, señor Font. Señor Moldes, tenga palabra. Sí, señor Font, por moito que intente mesturar as palabras e demais, eu intento apuntalas, porque realmente o que quere facer é realmente de enxeñería. Vostede di que están ao 100% na revisión de proxectos. Revisión é unha cousa, aprobación é outra. Logo, os datos de aprobación, os mesmos que vostede utiliza, xa non dá ese porcentaxe do 100%. Logo, non pode mezclar revisión con aprobación. E vostede sabe que na aprobación, que hoxe en día me sorprende moito as declaracións do señor Mosquera, que non sei se chamarlle profesor, porque cada vez que sale na prensa di que non nos enteramos de nada, como é o que se entera, chegou a decir que incluso os concellos, sin ter aprobados os proxectos, que podrían igualmente facelos e demais, permítame ter serias dúdas do que acaba de dicir hoxe aquí. Chegou a afirmar que sin ter aprobados nos entendemos que o que chegou vostede a afirmar que non se pode facer. Miren, vostede fala do que quere e como quere. Nos tamén lle podíamos dar o exemplo de algún concello que presentou o proxecto o último día, lle aprobaron o mes de ser presentado e ainda despois pediu o cambio de solicitud do proxecto e a semana despois foi aprobada. Cuidado, eh? Presentou o último día. Aprobouse ya dali a un mes. Despois solicitou o cambio de proxecto e dali a unha semana só tiña aprobado. Logo, non sabemos se nos fala da velocidade que falaba antes o señor Mosquera ou da velocidade que fala vostede. Pero eu volvo a repetir, hai que ser clariños. E non nos veña aquí con ese sutileza de falar de revisión. La revisión é el 100%, sí, moi ben, revisión 100%. Pero vostede mismo nos acaba de decir que ainda pode haber alcaldes que lle cheguen notificacións estes días de que poden ter problemas cos seus proxectos. Porque non me veña a mezclar vostede con revisión, con aprobación. E nós estamos a falar de aprobación. E vostedes, na aprobación de proxectos, acaba de recoñecer vostedes, e o porcentaxe alto, porque estamos falando de, según os seus datos, ou os datos que vostede nos traslada con ese certificado, 110 proxectos que a día de hoxe están sin aprobar. E sin estar aprobados, moitas cousas da que vostedes din non se poden facer. Miren, os alcaldes, cando din algo, non é que lle queiran mal a vostedes, ou cando moitos alcaldes protestan, non é que lle teñan manía a vostedes por non
ter a mesma similitude das súas cores políticas, e que os veciños están todos os días nos seus concellos reclamando cousas, e o que queren é ter unha axilidade para poder darlle traslado e dar peticións ou resposta ás peticións e ás demandas deses veciños. Miren, desde o Grupo Popular, o único que lle pedimos é que sexan áxiles na tramitación e na aprobación dos proxectos, non na revisión, na aprobación de proxectos. Señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Eu pediría expresamente que se fixera, bueno, a excepción que o señor interventor nos informara sobre a tramitación anticipada. Si, señora presidenta, si tal, despois sigo que intervención. Señor interventor, ten vostede. Sí, gracias, señora presidenta. Un segundo, que teño que apagar yo, señor Mosquera. Ali, teño que apagar. En pista, ¿no? Está vostede. A disposición adicional terceira da Lei de Contratos, no apartado 2, permite aos ayuntamentos que soliciten unha subvención iniciar a tramitación do contrato hasta a adjudicación e sometendo a condición de suspensiva o acto de adjudicación. Gracias, señor interventor. ¿Quere continuar coa palabra, señor Mosquera? Pois ten vos... Hombre, este humilde diputado pode enganarse, pode trabucarse, pero normalmente documentase. Normalmente documentase, ¿verdad? E, polo tanto, aparte dixenlo antes, o que pasa é que nos coitan. Dixenlle, citeille a transitoria, citeille, non escoitan, e despois pasa o que pasa. Poñen en duda e quedan en ridículo poñendo en duda o que está na propia lei. Entón, creo que non toda a argumentación se lle cae polo seu propio peso. Toda, absolutamente toda. E resulta que agora temos a culpa, repito, de que haxa 110 proxectos que estén requeridos porque presentaban deficiencias. Por favor, se hai algún entre ustedes que os seus funcionarios, os seus técnicos, os seus asistencias técnicas fanlle chapuzas, coño, que se avergoncen e que boten a bronca que andan que botala. E non veñan aquí a presionar aos funcionarios ou funcionarias de aquí para que tramiten o que é intramitable. E o recarguen, que de verdad, que é algo absolutamente, Mire, a historia sirve para algo, pero acórdome aquí, presidentes do Partido Popular, cual me honro de que sempre intentei levar ben con eles, hai que aprender de todo o mundo, soplando en arameo polos seus propios alcaldes e alcaldesas que facei unhas chapuzas morrocotudas. E dos outros tamén, que tampouco non é exclusiva de ninguén o facer chapuzas. Porque sempre hai un listo que xe trae un proxeto, que xe tramita como lle cadra, non xe presenta un papel, pois se non xe presenta un papel, avergónzate, botella bronca, non vir aquí a montar esta aliada como se fora culpa nosa. Nosa, o sea, que non intervimos, o sea, creo que quedou claro, e queda claro unha vez e outra, que tanto ningún dos diputados, ou a presidente, ou eu, non temos de libre disposición, non intervimos políticamente na decisión, solamente hai unhas bases, a partir de aí se aplican. Non intervimos para nada, non a pedir, non sei, francamente, supérame absolutamente, porque parece que, non sei, igual temos que informarnos, ou temos que pedir máis cartos para que os PP no deporrense os concellos pidan máis cartos, porque senón resulta que concedemos menos, concedemos o que pediron, de verdad que é moi tal. A parte desa, repito, dese, non sei como chamar, engolamento de voz, esa contundencia, non sei que, o resto é unha cousa absolutamente oca, contradictoria, e que teñen que facer mirar. Bueno, pues no se oye. Me pone el inicio del tiempo. Gracias, presidenta. Debo de reconocerle, señor Moldes, que tuvo días mejores, porque, claro, después de lo que acaba de aseverar el interventor, toda su argumentación efectivamente se cae. Mire, yo le doy los datos. No estoy tergiversando absolutamente nada. Lo que ocurre es que hay que tener un grado de conocimiento de cómo funciona esto. Y cuando por un concello se presenta un expediente de este tipo, tiene que tener
una información sobre ese expediente. Y si hay documentación que requerir, se debe de requerir. No es una revisión, señor Moldes, no es una revisión ni es un acto contra nadie. Es un acto de legalidad el que se tiene que requerir documentación. Y, por lo tanto, yo no sé qué ayuntamientos se les ha requerido, aunque lo tengo aquí, documentación. Pero están en las mismas condiciones todos, en las mismas, porque han presentado documentación incompleta. Y, por lo tanto, digo que no tenía uno de sus mejores días, porque ¿sabe lo que ocurre? Que el Servicio de Cooperación ha trabajado escasamente, sin haber llegado a los 6 meses, sobre 429 proyectos. Y es de imaginar la cantidad de trabajo que se ha tenido que realizar sobre esto. No lo ha hecho el enemigo, señor Font. Lo han hecho los funcionarios de esta casa. Han trabajado de forma absolutamente diligente, que era lo que usted pedía, y yo le puedo exhibir y le puedo decir que este cuadro resumen de 400 expedientes revisados, faltando 4, que posiblemente no falte ninguno hoy, no lo hay en ninguna administración, en ninguna, señor Moldes. Este grado de eficacia y de eficiencia no lo hay en ninguno. Por lo tanto, usted tiene que tomar alguna clase sobre cómo funciona esto. Y cuando un expediente se informa y se ha requerido toda la documentación, posteriormente pasa a aprobación. Pero luego depende de una resolución presidencial o depende de una junta de gobierno. Por lo tanto, lo importante, y ya le decía al principio, estamos todavía a días de que se cumplan los 6 meses, que es lo que más tendría que tener en cuenta. A día de hoy, y yo aprovecho aquí para felicitar a todos los funcionarios de la Casa que han hecho absolutamente posible esto, el grado de ejecución de este plan concellos es del 100% prácticamente. Y la prueba está en que si usted hubiera tenido ejemplos de quejas de otros alcaldes o alcaldesas, lo hubiera traído aquí. Le he desglosado a aquellos que han hecho una oposición, pero reitero, el que se ha tramitado correctamente y que estamos en el 100%. Y lo que es evidente, lo que le decía antes, ya veo que usted aquí añora tiempos en los que se actuaba como hoy en la Diputación de Ourense. Ya le gustaría a usted que no hubiera un trato igualitario y que el 91% fuese para el PP. Se mató o seu tempo, señor Font. Tenga palabra. Señor Font, yo vuelvo a decir que por moito que quiera facer mezcla de palabras con revisión e con aprobación, son cousas distintas. Tamén nos podría decir vostede si de 610 proxectos sin aprobar están todos os 110 sin aprobar porque teñen algún requerimento esos 110. Ah, que se lo digo. Mire, señor Mosquera, está moi ben botar mando o interventor para decirnos o que todo o mundo sabemos. Pero mire, eu vou dicir algo que non lle vai a dicir o interventor. Mire, para facer o que decía o interventor, tiñan que ser vostedes un goberno fiable. E non o son. E sabe por qué? Tamén lle podemos preguntar, se quero interventor, como se van a fiar os alcaldes a licitar un proxecto ou a facer un proxecto se vostedes son un goberno que chegaron a paralizar proxectos coa maquinaria xa nas obras? Se quere, tamén lle preguntamos ao interventor se non hubo obras nesta casa que, estando xa licitadas, otorgadas, vostedes paralizaron. Logo, o que di vostede, que todo mundo sabe. Claro, é moi fácil de facer. E por que o alcalde non fan? Non se pregunto eso porque os alcaldes non fan se a lei o permite. Porque vostedes non son un goberno fiable. Como se van a fiar vostedes se chegaron a paralizar obras donde a maquinaria xa estaba nas obras, donde as obras xa estaban nun 30% executándose e vostedes a paralizaron? Ven vostede a decir agora que, sin ningún problema, en base a unha subvención que o poden pedir? No, mire, señor Mosquera, aí está o problema, que o plan concellos necesita máis axilidade, porque no mes de novembro chegarán outros 400 e ainda están sin aprobar os de 2018. E vostedes teñen que darlle axilidade e aprobar proxectos, porque lle demandan os veciños. E despois, se foran un goberno fiable, se poderían facer outras cousas, pero non o son. Rematou o seu tempo. Señor Moldes, mire, porque, claro, eu non podo permitir que vostede minta sin aclararlle as mentiras. Mire, todas as obras que tivemos que paralizar, sabe por que foron? Porque non tiñan informes sectoriais,
porque tiñan irregularidades gravísimas que iban a ter para esta administración costes económicos que iban a impedir que pudiéramos gestionar e adicar los recursos a cuestiones que sí demandan las veciñas e os veciños. E máis, esas alcaldesas e alcaldes, por exemplo, o de Vilanova, deberían estarnos moi agradecidas e agradecidos, porque gracias a paralizar a obra e a voltar a iniciar o procedimento, agora cumple a lei o proxecto, porque antes non a cumpría. E máis, eu lle recordo a vostede, porque se non o sabe, que eu creo que hai bastantes cousas que vostede non sabe, que moitas das obras foron paralizadas porque tiñan informes negativos de patrimonio da Xunta de Galicia, informes desfavorables de obras que estaban contratadas. E tivemos a sorte, e eu o quero agradecer, que moitas empresas que tiñan adxudicadas esas obras irregulares, pois se pouseran de acordo para asumir que renunciaban ao contrato e que non tivo coste para esta administración. Non hai ninguna sola obra que non se paralizara porque tiña informes desfavorables de outras administracións, algunhas moi graves, señor Boldes, moi graves. Bueno, tanto é así que estamos a gastar moitos recursos para facer frente a sentencias dos tribunais judiciais sobre obras mal xestionadas polo anterior goberno. Entón, eu creo que un pouquiño de control sobre o que se di é bo, porque vostede me obriga a voltar a recordar unha e outra vez que houbo que paralizar obras que vostedes licitaron e adxudicaron e que eran irregulares, que lles faltaban informes preceptivos. Usted sabe o que é a palabra preceptivo? Pois preceptivo. E outra cousa máis, señor Moldes, mire, nesta provincia non hai obra importante de suministro, de abastecemento, de saneamento, de iluminación, de equipamentos, de dotación, de prestación de servicios, de garantía de dereitos, que non sexa financiada por esta administración. E por eso, as alcaldes e as alcaldesas están encantadas de que isto sexa así. Nunca se investiu tantos recursos nos concellos. E si quere, calqueira día, nos sentamos e collemos concellos. Non lle digo do Partido Socialista, ni do BNG, ni de María, só do PP, dos que o señor Louzán fixo cero obras. Cando vostede queira, nos sentamos. E que agora van a ter Signasio, van a ter actuacións en viais municipais, van a tener equipamentos, dotación, van a facer camiños municipais con recursos. Señor Moldes, estou a falar eu, non lle interrumpo, eu nunca lle interrumpo a vostede, lle deixo falar con toda, eu non teño tempo, que son a presidenta, teño a sorte, que quere que lle diga, teño ese privilexio por ser presidenta. Pois mire, señor Moldes, viais municipais, que por certo, as alcaldesas e alcaldes do Partido Popular contan que son seus, bueno, tamén nomean a Xunta de Galicia dicindo que aportan unha ridícula cantidade de o convenio marco, pero non nomean a esta administración que é a que lle aporta a maioría aplastante dos recursos para os viais. Por eso, señor Moldes, hai que chamalas por teléfono para decirlle que teñen que cumprir as bases. Todo mundo, os alcaldes e alcaldesas do Partido Socialista de Galicia, do BNG e de Mareas, tamén. Así de clariño. Polo tanto, e remato, señoras e señores funcionarios da área de cooperación,
non saben vostedes o agradecida, inmensamente agradecida, que está a presidenta da Deputación de Pontevedra polo traballo extraordinario que realizan, tendo que revisar máis de 420 proxectos, todos os de Reporrense, todos os do Plan de Reequilibrio, todos os informes que teñen que realizar para garantir que os concellos da provincia poidan facer frente ás súas obrigas, porque houve un goberno que impediu que houbera persoal para reposición e que ten que ser o Saín o que lles faga os informes. Que saiba o Servicio de Cooperación que eu lles poño de nota matrícula de honor. Non hai unha administración en Galicia que sexa capaz de revisar 430 proxectos en 6 meses. Non hai ninguna. É certo, señor Mosquera, traballan tarde e ata ben entrada a tarde. E eu lles teño que agradecer moitísimo o seu traballo. Estou orgullosísima do Servicio de Cooperación, para que quede claro e estén tranquilos, porque realmente esta semana o pasaron mal. E volto a decir, gracias, señora alcaldesa de Marín, por chamalos para disculparse e para decirlle que sí, que é certo que ela non presentara o proxecto técnico. Eu quero a gobernantes así, e miren que eu non comparto ningunha soa idea política coa alcaldesa de Marín, pero quero recoñecerlle que chamou para disculparse e para deixalo a vostede á altura de donde vostede se colocou, señor Moldes. Vos, señor Moldes, ben, sometemos a votación a moción. Señor Moldes, si é mentira que a alcaldesa de Marín chamou a cooperación para pedir desculpas, aos funcionarios, porque vostedes afirmaban algo que era unha calumnia, que salga e o diga a alcaldesa de Marín. Someto esta moción a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada por 14 votos en contra, 11 a favor e unha abstención. Pasamos a parte B do pleno, parte de información e control, no punto 7, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de agosto de 2018. Alguna observación? Queda enterado o pleno. No punto 8, dar conta das resolucións presidenciais. Alguna observación? Queda enterado o pleno. Pasamos ao punto 9 da orden do día, rogos e preguntas. Señor Rodríguez Dávila Santiago, ten vostede a palabra. Sí, bons días. Quero agradecer a oportunidade de presentar ante a Corporación Municipal unha nova solicitude. En este caso, concretamente, ya fago chegar ao señor diputado de Mobilidade un rogo para que na estrada provincial EP2401, a estrada provincial que une a parroquia de Mosende, Pontellas, Torneiros o Porriño, concretamente en dirección ao Porriño, Mosende-Porriño, no término da parroquia de Pontellas hai un afundimento na Beira Rúa, creo que está moi perigosa e creo que é necesaria esa reparación, e tamén un gran desnivel de máis de 5 metros de altura no que vamos, no que solicito a colocación dunha baranda de protección para os peóns. Por tanto, é un rogo de mellora de seguridade nesa estrada. De todos os xeitos, farei por rexistro con fotos para que vostede teña exactamente o punto da esta mellora. Nada máis. Tomamos conta do rogo. Señor Bas, ten vostede a palabra. Bo día. Ben, o Concello de Redondela solicitou acceso ao expediente de Porense e a día de hoxe todavía non temos acceso a él.
Eu querría saber si hay algún problema para que se nos dé acceso a mayor brevedad posible, como dice la norma, o pasa algo que no sé. Señora presidenta, me gustaría que me contestara por qué no tenemos acceso todavía a ese expediente. Pois é bastante fácil de entender, verdad? Vostede mesmo debería entender solo sin que eu explicara, porque se aproba hoxe no pleno este plan e, polo tanto, mentras non este aprobado, non se pode ter acceso, pero claro que lle vamos a pasar, por certo, esta administración sempre resposta, como vostede moi ben sabe, a todas as preguntas, a todos os rogos. Intentamos, ademais, facelo máis rápido posible, pero temos que solicitar. Pero vostede me vai deixar contestar ou quere falar todo? Porque se quere falar... No, vostede xa fixo a pregunta, eu xa estou respostando. Isto non é un debate entre vostede e eu. Vostede me preguntou, eu xa estou respostando. Vale. Pois a miña resposta é que hoxe aprobouse neste pleno e que vostede terá acceso a todo aquilo que solicite nos prazos que marca a lei. ¿Lle quedou claro? Pois perfecto. ¿Algún rogo o pregunta máis? Señor González Pérez. Presidenta, nos trasladan desde a comarca da Umia o abandono que ten este río, o río Umia, por parte da Xunta, porque non cumple nin o mantenimiento mínimo exixido e tamén hai uns altos grados de contaminación por cianobacteria e, por tanto, quero trasladarlle á Presidencia da Diputación se pode que traslade a Xunta de Galicia a necesidade de actuar de forma inmediata para garantir non só a limpieza e posibles desbordamentos no futuro, sino tamén a grave contaminación e, por tanto, pedimos á Presidenta que o traslade a Xunta de Galicia. Moitas gracias. O faremos, gracias. Algún rogo, pregunta máis? Pois non habendo máis rogos e preguntas, se levanta a sesión. Presidenta, desde...